Os modelos meteorolóxicos apuntan a un cambio das condicións climatolóxicas e das correntes de cara ás próximas horas que podería propiciar a chegada de máis pellets de plástico ás costas galegas. Aínda que de momento o Rianxo non registrou resto algún nas súas praias, o Concello decidiu ser previsor, anticipándose a posible chegada do vertido. A Brigada de Obras traballa nos areais rianxeiros para retirar os restos de vexetación e acondicionar as praias para facilitar a recollida de pellets no caso de que acaben por chegar. Prevese que nas próximas horas o tempo empeore, prevese borrascas intensas e vento do sur, por tanto, pode ter lugar esta chegada dunha maneira máis rápida quizás do previsto, por tanto, o que estamos facendo dende hoxe mesmo é centrar todos os esforzos do noso servicio de obras en limpar de vexetación morta e de outros residuos que foron chegando durante todo o inverno ás nosas praias, coa finalidade de que cando chegen, se chegan eses peles, que sea máis doado retirálos das praias e que non estean mesturados pois con estes outros residuos que se foron depositando nas últimas semanas, non? O Concello decidiu acometer estas tarefas por propia vontade cos recursos cos que contan a nivel municipal, ante a falla dun plan de coordinación por parte da Xunta de Galicia, máis ocupada, din, no cruce de acusacións entre as distintas administracións. Vemos que durante todos estes días previos houve un continuo acuse, bueno, reproches entre as distintas administracións, fundamentalmente a administración da Xunta e a do Estado, sobre quen tiña máis culpa ou quen non estaba actuando de maneira correcta, e, mentras tanto, pois os concellos afectados seguiron traballando como puideron, seguiron limpando as praias coa axuda, en moitos casos, de voluntariado. Ante esta situación, o alcalde de Rianxo manténse en contacto co resto de rexedores da comarca, que xa manifestaron a súa disposición a compartir recursos no caso de ser necesarios.